A Xunta moderniza o sistema público de emprego co apoio da intelixencia artificial. Con esta ferramenta quérese avanzar na cobertura de vacantes e favorecer a empregabilidade. O conselleiro de Emprego, José González, avanzou hoxe o funcionamento do software EMI, co que se facilitará a conexión da oferta e demanda en tempo real nas 54 oficinas de emprego de Galicia. González destacou o traballo que se realiza para modernizar o Servizo Público de Emprego galego co apoio da intelixencia artificial. O que buscamos é darlle as competencias ou os coñecementos necesarios aos traballadores para poder cubrir o posto de traballo, é dicir, aqueles coñecementos que están demandando as empresas. Por lo tanto, neste ámbito, a ferramenta que hoxe, que levamos ao Consello a semana pasada e que hoxe presentamos se basea na inteligencia artificial, en primeiro lugar, non só para capturar os datos das empresas, sino tamén co aprendizaxe que lle vayamos dando, ser capaz de predecir cales serán as competencias necesarias no mercado de traballo de Galicia. Para anticiparse ás competencias que precisarán as empresas. Tamén nos podemos anticipar na formación que necesitan os traballadores para poder adquirir esas competencias, non? E ao mesmo tempo tamén, polo lado dos traballadores, cantos máis traballadores teñamos dentro da ferramenta, máis coñecemento teremos das competencias que teñen os nosos traballadores, incluso para poder dicir ás empresas, pois igual tes que ir por esta liña de negocio, porque aquí hai moita xente con competencias. Recorda que é unha ferramenta pensada para mellorar o mercado laboral e facilitar a obtención de traballadores ás empresas en emprego aos demandantes activos. Tería moito sentido que estuéramos afinando a ferramenta, que estuéramos millorando os nosos servicios de intermediación, se despois a xente para que estamos traballando non busca activamente emprego. Nesa liña na que estamos traballando, pois eu creo que con esta ferramenta poñemos en riba da mesa pois un elemento diferencial respecto de outras comunidades autónomas que non teñen nestes momentos pois ferramentas destas características. De feito, a semana pasada, cando estuve en Bruselas para recoller o Premio de Rexión Emprendedora 2025, tuvemos tamén unha reunión con personal da Dirección Xeral de Empleo da Unión Europea e nos animaron moito a seguir nesta liña porque é o que están tratando de implantar nas diferentes rexións europeas. Este software tamén permite coñecer todas as capacidades de cada usuario e todas as competencias disponibles no territorio galego, propoñendo as ocupacións máis demandadas polas empresas. Outra posibilidade de EMI é a detección de carencias competenciais en cada localidade, o que facilita a programación de accións formativas adaptadas ás necesidades de cada unha.